A sesión de clausura da 22ª Semana Galega de Filosofía. Damos comezo a esta sesión coa lectura das conclusións da semana que fará o integrante da Aula Castelao, don Xulio Leal. Neste intre, en que se trata de poñer o remate a este congreso, a 22 Semana Galega de Filosofía, chega o momento de avaliar os resultados finais destas xornadas respecto dos propósitos que con ela e nela queríamos acadar. Tentarei do xeito esquemático de sinalar cales eran estes e cales foron os resultados conseguidos. Cómpre, en primeiro lugar, facer referencia ao marco daqueles objetivos programáticos iniciais que un grupo de profesionais da ensinanza sintetizaba na innovación temática, metodolóxica e didáctica, na galeguización do ensino no senso de que este fora capaz de incorporar non só a lingua, senón tamén contidos, métodos e organizacións que se corresponderan coa especificidade do medio. Na percura da consolidación dun proxecto que tenta amosar que facer filosofía é ser capaz de reflectir en ideas non só os problemas chamados perennes, senón tamén os vivos e preeminentes en cada momento. A nosa longa trayectoria avala como aquelas miras iniciais debiron ano tras ano realidade. A Aula Castelao de Filosofía ten relación institucional e estable con 63 universidades, con 28 centros de investigación internacionais e con perto de 400 profesores e intelectuais de todo o mundo que ao longo destes anos compartiron con nós o seu saber, o seu pensamento e as súas investigacións. Penso que as xornadas que estamos a pique de rematar mantiveron, se non superaron, os niveis de anos anteriores. Os currícula de todos e cada un dos relatores, así como a súa trayectoria profesional, o alto nivel de todo o que aquí se estivo a analizar e revisar críticamente, e a observación da acollida que a asistencia con frecuencia masiva do público lles dispensou, confirman canto acabo de dicir. Cremos que fomos capaces de enfrontar con éxito un dos retos máis perentorios da actualidade, o da sustentabilidade. Unha problemática cuxo interese medra de cotío e da que a sociedade está a se facer cada vez máis consciente, o que de algún xeito explica que a mesma ONU declarara o decenio 2005-2010, o decenio da sustentabilidade. Pero o concepto como tal non está exento dunha certa ambigüidade, mesmo dunha perversión, o uso da palabra sen concepto, como se decía esta mañá. Cumpría, en consecuencia, facer análises de precisión, diagnósticos da realidade e prospectivas para o futuro. Era por isto, polo que na inauguración asumíamos a necesidade de pensar as relacións de constitución e transformación dos seres co seu contorno físico, biolóxico, social e ambiental, nun tempo en que a concepción do progreso xurdida na modernidade ilustrada deben hoxe cuestionada tanto na súa dimensión de desvelamento da verdade como pola súa incapacidade como impulso liberador. Proponíamos como obxectivo fundamental das sesións de mañán repensar a que chamamos natureza e que para facer patente a función de sospeita da filosofía cara aos discursos habituais titulamos Tecnonaturezas. Pois ben, as cinco análises dos plurais profesores intervintes colmaron as nosas ideas e expectativas iniciais. Jean Mulier Moutan abordou o tema da mudanza do capitalismo, esa súa nova grande transformación da que estamos a ser testemunhas ás veces pasivas.
definiu o capitalismo cognitivo, explorando nel a transformación dos vellos conceptos cardinais e sacando conclusións desta transformación tanto sobre o obrar en común como sobre a representación duns fins dunha sociedade que é nosa. Ficou así explícito como as novas técnicas de información e da comunicación, o capitalismo cognitivo e a ecoloxía delimitan o espacio agnóstico das novas fronteiras tanto da ética como da política contemporáneas. A doctora Alicia Puleo presentou, dende a perspectiva de xénero, de que xeito había que levar a cabo unha educación ambiental á altura dos retos do século XXI. E todo isto á luz de algúns dualismos opresivos que subxacen á común lógica da dominación aplicada ao colectivo feminino, pero tamén ás clases desfavorecidas, ás minorías étnicas, ás demais especies animais, etc. O profesor Jorge Álvarez Llagüe analizou como a partir dos séculos XVII e XVIII se dá unha especial ruptura das vellas categorías políticas de Aristóteles, para quen o político era a relación entre iguais, mentres que no doméstico se dá a xestión do desigual. A partir deste momento, o mundo da vida se integra no político, facendo do biopolítico tema de xestión. Medicina, seguridade cidadá, etc. Esta evolución culmina no pensamento de Foucault na época nazi, chegando ao campo de concentración a ser para Agamben o paradigma da política moderna. Observou o profesor Félix Ovejero a medida en que, no enfoque dos problemas medioambientais, os dous modelos tradicionais ignoran o problema. O capitalismo baixo o suposto da abundancia e o socialismo da confianza en ser quen de superar as sucesivas crises daquela. O modelo actual de democracia si aborda o tema, pero pondo o acento na natureza humana, na sustentabilidade e na democracia. Queda por averiguar se o ser humano é un homo economicus ou un egoísta, se as xeracións presentes admitimos renunciar a prol das futuras e se as institucións políticas serán capaces de renunciar aos seus propios intereses. O filósofo e escritor Francisco Fernández Buey examinou o concepto de sustentabilidade e a súa historia, que empezou sendo unha resposta preventiva ante a perspectiva de colapso global ou parcial do modelo de civilización dominante. A noción xurde nun marco de economía crítica fronte ao economizar dominante do mundo actual. De contado, algúns filósofos asumiron o reto. Da conxunción dos estudios de todos, xurden as ideas básicas para ver como pasar da crítica á teoría estándar, á reflexión ética, antropolóxica, social e política relacionada coa sustentabilidade. A nosa mira nas sesións das tardes non era outra que dibuixar os trazos do noso país. Clarificar e cuestionar, tendo esta perspectiva analítica a que viño de facer referencia como fondo, a noción de progreso, de técnica, de tecnoloxía que rixe as nosas prácticas cotianas. Pretendíamos que os estudios se enfrontaran Galicia diante do reto da sustentabilidade. Sen pretensións de totalidade, queríamos tocar un abano de temas suficientemente nucleares, á vez que extenso. Así o fixemos, se as exposicións e debates acadaron un nivel e interese verdadeiramente relevante, vémonos obrigados a constatar que os resultados diagnósticos non conducen precisamente ao optimismo. Vexamos brevemente como. Dun uso racional e común e sostibro de territorio, pasouse a outro baseado en valores económicos privados, en intereses diversos. Dunha estructuración humanizada e sustentable, saltouse a un culto fácil á rendibilidade. En consecuencia, a necesidade dun plan xeral territorial de Galicia que preserve o protexible,
diversidade, paisaxe, etc., xorde como inabrazable. A natureza, a paisaxe, a diversidade teñen un valor per se. Non nos esquezamos. Só somos usuarios do territorio que heredamos e que temos o deber moral de transmitirlles as vindeiras xeracións. Augusto Pérez Alberti. A ausencia de estudios serios de prospectiva fan que as políticas de planificación sigan a contribuir a que Galicia continúe a ser un país subsidiario de servicios, deslocalizado. Urxe unha política estratégica de I máis de máis sí para Galicia. Un sistema público de I máis de máis sí que forneza de estudios capaces de descubrir e priorizar os sectores estratégicos polos que apostar. Co mellor e máis formado capital humano da historia, que en parte segue a emigrar, cun tecido productivo en alza, con estructuras e institucións adicadas, aí máis de máis sí, só nos fan falla recursos, organización, ordenación e modelo. Salustiano Mato de la Iglesia. A consideración das árbores e das augas nunha Galicia sustentable non pode ser independente e autosuficiente, a chamada visión ecoconcentrada. Polo contrario, é preciso adoptar unha postura antropocentrada, é dicir, ter en conta a reversibilidade, a reproductividade ecolóxica, a habitabilidade humana, a viabilidade ou rendibilidade económica e a transmisibilidade para as xeracións futuras. A nova valoración da cultura ten que tomar en consideración aspectos, por desgracia, aínda en precario no noso país, como os ambientais, os sociais, os novos mercados, etc. Francisco Díaz Fierro Riqueira. A actividade económica sobre os recursos naturais do mar está relacionada coas leis propias da existencia e crecemento dos recursos, coas condicións institucionais ou regras de xogo e cos datos propiamente económicos da actividade empresarial. A sustentabilidade implica aplicar criterios que aborden simultaneamente os aspectos estrictamente biolóxicos, conservación das poboacións, e os aspectos económicos que guían a actividade humana, de por sí bastante complexa. Aínda que membro da Unión, España chega con retraso á política pesqueira europea e estamos a sufrir as consecuencias. Manuel Varela da Fuente. Falar da agroecoloxía é falar de soberanía alimentaria. As prácticas derivadas da concepción da agricultura moderna ou convencional provocaron unha serie de problemas ecolóxicos, sociais, culturais e económicos. No intento de atallar esa crise e as súas consecuencias, xorde a agroecoloxía como estudio dos principios sobre os que se debe basear o deseño dunha agricultura sustentable. A soberanía alimentaria non atinxe só a producción, senón que é a condición previa para unha auténtica seguridade alimentaria. Neste eido, bótanse en falla varias cousas. Un poder político capaz de ter un deseño do agro, unha capacidade productiva autónoma e a participación dos productores nos procesos decisorios. Comer da terra en troques de nos comer á terra. Abandono, desertización, despoboación, penoso espectáculo. Xan José Neira e Lidia Sempre. Para as xeiras das noites, con un lema xeral espazos para a sustentabilidade, eleximos unha serie de temas que nos pareceron clave e que dificilmente podían ser eludidos nunha perspectiva de integridade e seriedade. O investigador do Centro de Investigacións Mariñas de Corón, Dr. Alberto de Co, iniciou co tema máis achegado, a ría de Pontevedra. Para ela dibuixou un futuro sustentable sempre cando haxa un cambio de rumbo que implica toda unha serie de condicións. A ría ten valores a preservar como irrenunciables: os naturais, os humanos, a diversidade singular, a grande biodiversidade, etc. ENCE promoviu un modelo desenrolista, ocasionou e ocasiona múltiples problemas medioambientais, así como unha forte contestación social, e impide outras canles de desenvolvemento sustentable. Para non santificar os desastres,
hai que rectificar o sustentable, dar un paso atrás e propiciar en todo momento a participación de toda a cidadanía. ENCE ten que ser trasladada do actual enclave xa. O clásico, pero sempre controvertido problema da enerxía e a sustentabilidade foi analizado pola investigadora do CIEMAT, doctora Lucila Izquierdo Rocha. Dando por descontado que o desenvolvemento ten que satisfacer as necesidades actuais sen comprometer as futuras, ao tempo que nuclea os sostementos ecolóxico, económico, social e cultural, criticou a sociedade presente como consumista e enerxívora en exceso e amosou un moderado optimismo nos desafíos tecnolóxicos, dada a súa idoneidade para enfrontar os obxectivos que definen as teorías enerxéticas da maioría dos países. A sustentabilidade da cultura ou das diferentes culturas humanas foi o obxecto da reflexión do escritor e autodeclarado axitador político-literario Santiago Alba. Cun fondo pesimismo, efectuou unha ácida crítica da actual sociedade capitalista que deriva ao anecdótico e transeúnte. No momento de hexemonía sen precedentes da privacidade, entendida como privación do mundo, a cultura supervivente devén espontaneamente nihilista e o home se revela material e culturalmente insostible. A nova problemática dos coetáneos desenvolvementos biotecnolóxicos foi a que lle deu pé a investigadora doctora Mabel Loza García para tentar unir cultura, ciencia e filosofía no século XXI, a obtención de fármacos para mellorar a duración e calidade de vida, ten unha historia homoxénea ata o século XX, época na que diversos conceptos na evolución da investigación dan lugar ás distintas xeracións de fármacos. O nacente século XXI viu xurdir a farmacoxenómica e a farmacoxenética e orienta os seus intereses ao estudio dos biomarcadores moleculares, pero a dictadura da rendibilidade empresarial planea e contamina a investigación. O catedrático arquitecto César Portela porá de contado a firma última: a arquitectura preserva non só da intemperie física, senón tamén da moral. A arquitectura evita. É de lei amosar o noso agradecemento aos presentes, autoridades, relatores, compañeiras e compañeiros, organizadores e participantes, e as institucións que en principio apadriñaron este evento: Concello de Pontevedra, Caixa Nova, Deputación Provincial, Colexio de Abogados e Universidade de Vigo. E de persoas de boa fé, en Galicia sabemos diso, recoñecer os feitos. Vostedes, autoridades presentes, contribuíron materialmente a facer posible isto e así o recoñecemos. Con todo, non queremos deixar de facer referencia á obriga que teñen as institucións, aínda que ás veces esquecida, de potenciar todos os eidos da cultura dun xeito política e ideolóxicamente desinteresado, cunha planificación que potencie e recolle iniciativas fomentando a participación de toda a cidadanía. Pero permítanme tamén que, tras 22 anos dun traballo, coido que serio, firme, soberano, crítico, gratis et amore, como o que vimos de facer, temos o dereito e mesmo a obriga de pedir que o seu apoio dea dunha vez un salto cualitativo en verdadeira consonancia co nivel que este Congreso está a cada ano tras ano. Como así o cremos, así o poñemos en riba da mesa para que sexa tomado en consideración. Compre recoñecer e expresar publicamente o traballo compartido e solidario realizado por as compañeiras e compañeiros da Aula Castelao. Para todos e todas, os meus parabéns. En relación ás inéditas e insólitas intervencións públicas da vicepresidenta da Deputación e portavoz do Grupo Popular no Concello de Pontevedra, nas que se inxuria e vilipendia a Aula Castelao de Filosofía con imputacións falsas,
e se transgrede o principio de non inxerencia e lealtade mútuas entre dúas institucións independentes, ratificámonos nas decisións xa tomadas e nas que proceda a tomar. Tanto máis, canto que xa teñen gravísimos precedentes que ata hoxe a aula Castelao de Filosofía intentou desvencellar tanto da nosa deputación canto do goberno municipal de Pontevedra tantos anos dirixidos polo Partido Popular. Desde 1995, a Xunta de Galicia comezou a rebaixa paulatina das subvencións ás Semanas Galegas de Filosofía. Aínda máis, nos derradeiros 5 anos, a Xunta de Galicia non concedeu ningún só euro para a celebración dos nosos congresos recoñecidos polas tres universidades de Galicia, significando que tanto na Universidade de Vigo canto na de Santiago tamén se celebran actos cos mesmos poñentes que a aula Castelao de Filosofía lles presta. Esta reiterada conducta da Xunta de Galicia do Partido Popular sí que evidencia inequívocamente discriminación política por motivos ideolóxicos e é prevaricadora contra o principio constitucional de igualdade de oportunidades. Non quixera rematar, sen lembrar unha vez máis, a necesidade de que o ensino e a sociedade no seu conxunto sapere aude, que todos ousemos que nos atrevamos a pensar. Nos fixemos esa aposta desde o principio e seguimos a propola como un desafío. Tentaremos manter a tea acesa do pensamento. Ese pensamento que non se contenta con interpretar de diversos xeitos, senón que quere transformar. Ese pensamento nado e sustentado na memoria subversiva e encoraxinada. Ese pensamento que aniña na independencia, que ignora o troco das convenencias en conviccións. Ese pensamento posto ao servicio da construcción da nosa morada, sempre atento a autocuestionar o noso réxime de verdades sin esquecemento dos valores sociopolíticos. A filosofía voltou, outra primavera máis, a cumprir a súa misión, ser o facho que aluma o camiño a percorrer. Voltou a ser un saber interdisciplinar, globalizador, holístico, non ornato, senón ferramenta de análise, como desenmascarador da ideoloxía presente nos demais saberes e ciencias, pero tamén na realidade social, na realidade política. Saber que non debe quedar fechado dentro dos propios muros das institucións académicas. A filosofía sae á rúa, que é onde debe de estar. No agora. Esa foi, un ano máis, a nosa meta. As persoas sinten a necesidade dun pensamento que lles axude a coñecer, a actuar e esperar, que lles permita autodeterminarse e non ser xa que logo masas uniformes dirixidas polos ventos do momento. No medio deste deserto de ideas é, permítanme dicilo, abafante palabrería, individuos e organizacións sociais necesitamos unha filosofía. Porque só as grandes ideas producen cambios. As nosas pequenas ideas, non. Necesitamos urxentemente unha insurrección moral fronte á concentración vertical de poder dos gobernos e á complicidade dos medios de comunicación. É necesario, por tanto, ter unha filosofía, unha ideoloxía, unha concepción do mundo que nos permita entender, escoller con liberdade e construir un mundo habitable, xusto, humano. Mentre os nosos pulmóns están a suspirar por un ambiente máis limpo, o intelecto debece polos aires puros da investigación e reflexión sen interferencias. Aquel non é doado recuperalo, aínda que estamos nelo e pensamos nelo. Na mantenza deste testes seguiremos con empeño indefinidamente. Non sabemos, non podemos, non queremos voar a outros territorios. Non nos afaríamos. As nosas raigames só zugan nestas sustancias. A teoría vén de rematar. O tempo da frase continúa.
moitas grazas a Xulio Leal. A seguir vai intervir dona Mar Vilaverde, que é integrante da Aula Castelao, para a presentación de Don César Porcela. Diccionario de Arquitectura. Página primeira, primeira liña. Arquitectura. Lugar de encontro. Alí onde se conxugan construir, habitar, pensar. Onde conflúen tecnoloxía e creación, utilidade e poesía. O arquitecto mediará entre natureza e artificio. Escoitará o lugar. Interpretará a súa linguaxe. Saberá habitar para construir. Ou sexa, construir co primeiro deber de non destruir e co mandato constante de coidar do mundo. Non as paredes e o teito, senón o ar que fica dentro, transforma os seres que ali habitan. E dalles luz e dignidade para cambiar a vida. Velaquí o poder radicalmente revolucionario da arquitectura. É tamén unha maneira de ser poeta con pedras. Pedra tras pedra, como palabra tras palabra, de tal xeito lorquiano que resulten xa inseparables e deveñan poesía en espacio puro. Página 8, liña 4. Vanguarda. A que vai diante, pero ven de atrás. Contrario de moda que pasa mientras ela permanece. O que sempre estivo, pero semella radicalmente novo. O que nos antecede e tamén nos continúa. A que rexeita a retórica estilística e a destrucción das culturas e aposta pola defensa do habitar. Así, a ponte e a zuma en Siminato, Xapón. Página 9, liña 3. Pedra. Materia ancestral. Tradición na máis alta vangarda barboiana. Dócil, máis firme. Rocha que se prolonga nos muros. A plomo universal no inestable. Así, os sillares curvos de 5 toneladas con vocación de eternidade no faro de Punta Nariga. Página 10, liña 6. Luz. A luz tamizada do sur, entre celosías e baixo as sombras, a luz que pode ser brisa e de ben frescor baixo o sol implacable do mediodía. Ese fulgor domesticado que crea penumbras para proteger o viaxeiro. Así, a estación de autobuses de Córdoba. Pero hai outra luz, a tímida luz do norte, pintureira, morna, a que fai cantar os espazos, a que dá vida aos estucos, a que matiza cada estado de ánimo. Así, no Museo do Mar de Vigo. Página 0, liña 0. Silencio. Son do esencial. Non ruido. Música do lugar. Later do territorio que está aí, que respira e pide ser escoitado. Del nace a vocación de invisibilidade. Se se escoita o silencio do lugar, o que nel se construa será un elemento máis da paisaxe. Un máis. O artificio fúndese coa natureza. A pegada humana debe unha nimiedade
ante o mar inmenso. Soidade e agua, pedía Stevenson na casa ideal. Así, no cemiterio marino de Fisterra, metáfora do silencio de César Portela. Página última, última liña. César Portela. Sabedor de silencios. Esculcador de verdades. Imaginador impenitente. Poeta atlántico. Pontevedrés da verdura e andador incansable da man do seu pai Agustín Portela, de quen herdou o maior tesouro. O sentido do humor que, como el ben dicía, é incompatible co sentido do poder. Daquelas andainas, o primeiro que aprendeu aquel adolescente un tanto indomable foi a mirar dentro e fora. De tal xeito que chegou un momento no que tiña tanto que dicir que non lle saían as palabras. Saíanlle trazos, debuxos, espazos. Ou sexa, con norte nas fazulas e a mirada atlántica, fíxose arquitecto en Madrid. Pero soubo e quixo volver. E dende aquí, e a través das súas obras en Venezuela, en Xapón, en Cuba, en Andalucía, en Galiza, vai completando un manifesto secreto de vida que pese a feridas que se chaman autopista ou miserias humanas que empañan as veces o ollar, fala de rigor, de compromiso, de honestidade e de ousadía. Pero tamén se ven lemos entre pedras do seu gusto pola textura do perpiaño, polos diques dourados da lachuvia, polos amigos da tertulia do Carabela, polo guiso de sovas nunha noite de bra. E todo iso, tras os numerosos premios e recoñecementos internacionais, sen perder o norte. Que somos nós, que é Galiza, que é el mesmo. No estudio de sempre, cos de sempre, César Portela fai casas que ven sendo a súa maneira de coidar do mundo e cambiar a vida. A Aula Castelao de Filosofía non dá premios, dá palabras. Nesta noite de clausura e de tormenta, temos a honra e a emoción compartida de darlle a palabra a quen nunca perdeu o norte e a quen fai deste mundo un lugar máis habitable, máis amable. Ten a palabra César Portela. Aquí é unha satisfacción, pero sobre todo un compromiso. E máis compromiso despois da presentación de Mar. Pero digo que xa antes da presentación era un compromiso porque cando tens que falar nun sitio e preguntas, como preguntei eu aos organizadores desta semana, de que tiña que falar, e me dixeron do que queiras,
pois compromiso á vista, non? Eso que vou facer, falar do que queiro, do que quero, percurando non repetir cousas aditas aquí esta semana. E dándolle, bueno, é un pouco a miña intervención un pouco escorada hacia arquitectura por razóns obvias, non? A primeira parte desta charla son unhas reflexións feitas sobre a base dun artigo que me solicitou unha revista de arquitectura de Madrid co ocasión da catástrofe do Pestis. E di así: o territorio galego está formado por centos, milleiros de vales de diverso tamaño e configuración que se van acoplando os uns aos outros e articulando en tanto que descenden desde as montañas do interior ao mar. Centos, milleiros tamén de ríos, riochos e regatos discurren polo fondo deses vales, vencendo os atrancos que atopan a seu paso, erosionando e arrastrando terras ou furando montañas de pedra, se é preciso, para chegar ao mar. E do mesmo xeito que ocurre coa orografía e hidrografía, ocorre en Galicia cos seus habitantes que, dende tempos inmemoriais, veñen protagonizando unha longa marcha que os leva, xeración tras xeración, a desplazarse dende as terras do interior á costa, arrastrados por esa forza imparable, por esa atracción inevitable que o mar exerce e que acaba por convertirnos a todos os galegos en mariños, mariñeiros ou marineros en terra, que diría Rafael Alberti. E que nos impulsa a navegar ou simplemente a sentarnos nunha rocha ou na area dunha praia e ver, entrever ou soñar eses mundos misteriosos entre néboas iluminados por faces de luces fantasmais, de faros ignotos que excitan a nosa imaginación e nos convirten en navegantes solitarios dun mar de melancolía, soledade e saudade, en náufragos dalgunha singladura. Non hai moito que tuvo lugar neste mar unha catástrofe de magnitude aínda incalculable, decía o entón, que transformou esas augas claras e transparentes que aos galegos da costa nos aportaban sensación de liberdade, aos do interior de esperanza e a todos nos limpaban a vista e arrumaban a alma nunha mancha espesa, viscosa, sucia, negra, nun interno. A estas alturas, aínda sin poder establecer o balance definitivo desta catástrofe, é posible afirmar que farán falla bastantes anos para recuperar o ecosistema mariño e tamén a moral das poblacións asentadas no borde litoral. Quizáis tantos anos como os que hai máis de 25 que Álvaro Cunqueiro, gran escritor galego da segunda mitad do século pasado, decía: nuestras gentes del mar ahora deben saber que hay un monstruo, una enorme bestia imprevisible que se llama petrolero, que viaja constantemente hacia nuestras costas y que hay que exigir que desde que aparezcan ellas sea dominado como Dios dominaba a Leviatán, bien escoltado a babor y estribor, y que vomite como el perro del gran turco en el pozo que le está destinado. De no ser así, podemos asistir a la muerte del mar, a la muerte de nuestro mar. Todo depende de que tres o cuatro bestias de estas hociquen contra el Finisterre y se desangren. Es muy sencillo, es perfectamente previsible. O alcance ainda provisional dos danos producidos na flora, na fauna e na paisaxe mariña é desolador. Non vou tentar aquí de describirlos nin tan siquera de enumerarlos, por ser de todos coñecidos, pero si apuntar que, sin dúbida, o maior de todos eles procede da falla de credibilidade nas institucións. Tamén na desconfianza ante certos medios informativos que sumiron na incerteza, no desazo e na indignación aos afectados directos e indirectos, é dicir, a todos aqueles que posúen o mínimo de sensibilidade necesaria para sentir como propia esta desgracia. Porque con ser gravísima a destrucción dunha boa parte do medio natural e da riqueza do país, aínda son máis graves as consecuencias provocadas pola marea de noticias contradictorias e de mentiras que acompañaron a outra marea negra, a outra marea a negra, e que sumiu no desconcerto, a inseguridade e o desamparo a todos os afectados.
A ausencia de información veraz que acompañou todo o penoso proceso dentro dos seus comezos foi, sen dúbida, o máis grave de todo o acontecido. Porque a desgracia ocorrida, como calquera outra desgracia, conleva como contrapartida o estímulo da solidaridade, une a xentes, estreita lazos existentes, tece novos lazos, ás veces insospeitados e sempre maravillosos, como se encargou de demostrar a lesión de voluntarios que procedentes dos máis diversos países acudiron sen contrapartida a axudar no que fixese falla. A mentira, polo contrario, aínda dita con pretendidas boas palabras, como ocurriu naqueles días, divide, enfrenta, envenena todo o que alcanza, mata a confianza, acaba destruindo a relación entre as persoas, entre estas e as institucións, e ensuciando non só as praias, sino tamén as mentes e os corazóns. Pero en Galicia non é só esa marea que nos amenaza. Por iso, ao tempo que nos indignamos e con razón pola falla de previsión e ineficacia e a tersiversación informativa do acontecido con ocasión desta marea negra, non estaría de máis lembrar e indignarnos con esas outras mareas. Unha que asola os nosos montes enchendos de especies vegetais como o eucalipto, que non só priva da riqueza cromática tradicional dos nosos montes e nos escamotea as estacións do ano, e polo tanto o goce do tempo, sino que ameaza acabar cos manantiais, cos acuíferos, con eses milleiros de regatos, riochos e ríos mermando eses vitais recursos, mermando os vitais recursos hídricos que temos. E non son montes, os montes e os ríos, sino o campo será. Esas veigas, eses hortos maravillosos, cuidados con cariño, que parecen sardín sens e ademais son productivos, que atopábamos en todo o territorio de Galicia, están plagados desa especie de árbore que invade todo. E outra marea, a edificatoria, que das últimas décadas se propaga e avanza inexorablemente, neste caso, dende a costa cara ao interior, destruindo a xeografía, a historia, a natureza e a singular e fermosa paisaxe deste país, e que se estendeu, colonizou e degradou as nosas costas, os nosos povos, as nosas cidades, menospreciando aos usuarios, sen enxeral máis consideracións que as puramente especulativas e mal. Tense dito con razón que a arquitectura é a expresión material de como pensa, sinte e manifesta unha sociedade nunha época e nun lugar determinado. E como se manifesta, sinte, pensa, será a sociedade galega actual queda claramente expresado cando contemplamos a producción arquitectónica que nas últimas décadas ten destruído unha gran parte do territorio e das cidades sin a menor consideración. E isto ata tal punto que parecera que mentes perversas se tiveran adicado a localizar os ecosistemas naturais máis ricos, os lugares máis fermosos, os máis peculiares, os de máis encanto pola súa situación xeográfica e climática, pola súa tradición histórica, pola identidade e peculiaridade da súa arquitectura tradicional e dos seus habitantes, pola singularidade dos seus costumes e do seu folclore, para acabar sustituindo ou superponendo a todo eso, a falsedade, a vulgaridade, a estandarización máis banal, a destrucción, en definitiva, dos seus valores máis auténticos. De todo isto, son responsables os promotores, os arquitectos, os constructores, os propios usuarios e, como non, as diversas administracións que teñen impulsado ou, ao menos, consentido semellantes actuacións cando a súa obriga era velar porque o resultado fose outro ben distinto. Pero pese ao desastroso e masivo resultado desta arquitectura, existen exemplos, poucos pero significativos, que demostran que tivera sido posible conquerir algo ben diferente. Digo que existen algúns exemplos, aínda que poucos, que demostran que cun pouco máis de competencia profesional e de esforzo por parte dos arquitectos, cun pouco máis de imaginación e un pouco menos de ánimo de lucro por parte dos promotores, cun pouco máis de vergoña por parte das diversas administracións, e un pouco máis de respeto de todos para os usuarios e destes para consigo mesmo, tivera sido posible construir o territorio, os povos e as cidades, enriquecendos e suprimandos con novas actuacións urbanísticas e edificatorias en lugar de telos destruídos. A sociedade xeral, ben sexan arquitectos, constructores, promotores, turistas ou simplemente usuarios,
e as administracións públicas. Non estaría de máis lembrarles ao fío do que estamos dicindo que non é fácil, pero tampouco imposible, facer unha arquitectura diferente e máis satisfactoria para todos. Unha arquitectura máis espontánea, máis flexible, máis imaginativa, máis libre, máis viva e a vez máis respetuosa co entorno e máis afectuosa cos homes, que crea espacios diversos de uso múltiple, onde o adentro e o afora, o estar e o pasear, o ocio e o traballo, a privacidade e a comunidade non sexan conceptos excluintes. Unha arquitectura menos anodina, menos estereotipada, menos dogmática, menos jerarquizada, menos perversa, menos represiva e menos dependente tecnolóxicamente, que responda a parámetros non exclusivamente métricos e económicos. Unha arquitectura máis sinxela, máis cálida, máis atractiva, máis estimulante e a vez máis relaxante, máis lúcida, máis confortable para os corpos e para os espíritus, que admita homes sin desconfianza. Unha arquitectura enraizada co pasado, sin chegar a ser folclórica, aberta a todas as posibilidades que o presente ofrece e capaz de captar lucidamente o futuro. Unha arquitectura que aprende da tradición, pero en ningún momento se deixa arrastrar polo vernáculo. Que aprende da modernidade, pero sin apuntarse ás modas. Que toma da tradición a experiencia contrastada, a expresividade, a sinceridade, a frescura, esa aparente inseguridade, a forza do obvio, a naturalidade para insertarse no contexto. E que da modernidade aprende a ser vanguarda, a buscar o máis alá, a emoción da viaxe, o choque co novo, pero sin evadirse nunca da realidade. Unha arquitectura de formas puras, sobrias, precisas e rotundas, que construe espacios sereos, cálidos, imaginativos, plenos de sensualidade, limpios de sextos innecesarios, sen complexos, sen falsas pretensións, que non aparenta aquilo que non é. Unha arquitectura que administra e dosifica os medios económicos e materiais de que dispón, mediante o exercicio dun riguroso oficio para mellor solventar os problemas sociais, espaciais e constructivos, sin renunciar en ningún caso a fantasía. Unha arquitectura feita con plena participación dos usuarios, arraigada no que uns chama idiosincrasia e outros patrimonios eléctricos, aberta ao coñecemento e ao intercambio, fiel reflexo da súa situación socioeconómica e da súa estrutura mental e emocional, pensada tanto no usufruto colectivo como na posesión privada. Mostra permanente de valores culturais e resultado da capacidade creativa dos que a promoven, a construyen e a entran. Feita con materiais sinxelos e asequibles e con técnicas constructivas depuradas pola tradición e enriquecidas pola sabiduría popular, pero que non renuncia a investigación e incorporación de novos materiales e técnicas constructivas. Unha arquitectura previsora e comprometida co futuro e apoiada en parámetros de sustentabilidade, que sexa resultado, en definitiva, dun proceso lógico interno e non dunha praxe allea, imposta dende fora, sometida exclusivamente ás leis do mercado e humillante para quen a promove, para quen a proxecta e a construye e, sobre todo, para quen a habita. Entón estaríamos en situación de falar dun territorio entendendo non como algo residual ou complementario, non como a suma de solares meramente especulativos, medidos en metros e valorados en pesetas ou euros, aptos para realizar negocio, sino dun territorio entendido como un superoxeto espacial con identidade propia arquitectónicamente construído. Dun territorio constituído por conxuntos de edificios e de terras e habitado por persoas, integrado por materiais orgánicos e inorgánicos, dotado de formas e funcións diversas que revelan unha organización complexa na súa estrutura, cambiante no espacio e co tempo, e, sobre todo, animado pola vida. A arquitectura do territorio, así entendida, sería un conglomerado de formas e de funcións, pero tamén sería unha memoria, un mito, e, sobre todo, sería a capacidade de emoción que consiga desatar en cada suxeito que a contempla e a utiliza e dicir que a vive. Unha arquitectura na que confluen os froitos da terra, as obras do home e os produtos da industria. Tamén, a xeografía, a historia e a cultura de cada povo. Todo isto, coas súas formas, as súas funcións, a súa estrutura, a súa memoria, os seus mitos e as súas emocións. Unha arquitectura que se encende coa luz e se apaga coas sombras, que cambia coas estacións do ano, que transmite por osmos unha atmósfera serena e alegre á vez, e que acaba por dignificar a quen a promove, a quen a proxecta, a quen a construye e a quen a goza.
Unha arquitectura que, pese a todas estas consideracións, non debería alcanzar maior costo económico. E, en todo caso, a pequena diferencia, seguro que aforraríamos abondos arquitectos, os promotores e os usuarios en pastillas para os nervios e as depresións en consultas a psicoanalistas e psiquiatras. Unha arquitectura que, se denunciara a beleza, persiga por riba de todo a verdade, como nos recordaba Celibidache, que tiña que ser a música e máis o arte en xeral, como debería ter sido a actitude e o comportamento de todos, políticos, funcionarios e periodistas, ante un feito tan terrible como a crea negra que desbastou as nosas cosas. En Galicia, repetiuse hasta esa cidade un eslogan: nunca máis. A ver si é verdade, porque, como ben decía André Malraux, o futuro será outro ben diferente ou non será. Isto que pode semellar un manifesto é, en certo modo, o é, é sobre todo unha filosofía que soporta unha maneira de facer arquitectura e de vivir. Con esta filosofía, fixen hai un ano un proxecto para os chamados terrenos de Tafisa, na beira do río Leres, en Pontevedra. Filosofía que pode quedar representada perfectamente por este cuadro, a beira do mar de Coró, de Cuber, perdón, que saluda ao mar, a luz, a natureza. Pero hai outra filosofía que pode tamén quedar representada por este cuadro de Darmunch, o berro, que é unha filosofía completamente distinta. Como se están a construir os barrios periféricos de Pontevedra, autista, pechada, con medo, miedosa coa natureza. Pero non é desto que quería falar, porque tanto o proxecto de Tafisa como a resposta a ese proxecto de Tafisa se pode consultar, que teña interés nas hemerotecas, hai que dar os inmortalizados para a historia esas dúas maneiras de entender a arquitectura e a vida. Do que vos quería falar realmente era de dous proxectos, así moi, moi brevemente, que respostan a filosofía que describín hai pouco. Trátase, neste caso, do proxecto chamado Parque Natural Bahía de Cádiz. Isto é Cádiz, isto é Porto de Santa María, e aquí está Porto Real, e esta península dos Toruños constituye, esta península dos Toruños e a parte esta de costa, constituye o que se dan chamar Parque Natural Bahía de Cádiz. Estes son os Arcebellos, toda esta parte industrial de Cádiz, ¿no? E a Bahía, esa bahía maravillosa que recorda a Bahía de Cuba, ¿no? Este é un proxecto que, cando fixe, non vou a describir, ¿verdad? Está feito, este un pouco, a bahía, o a península vista un poquinho máis en detalle, o caño do río San Pedro, a playa de Levante, e toda unha marisma, ese encontro entre a terra e o mar tan maravilloso que constituye a Bahía de Cádiz. E esa tipología xeográfica que esta marisma que, cando vais a marea, quedan seco, e cando sube, se enche e se inunda, e aí é un lugar maravilloso, cheo dunha flora, dunha fauna maravillosa, ¿no? Que había que tratar de facilitar o acceso como parque natural a toda esa población de casi 500.000 de habitantes que rodea o parque, pero sin destruir. Cando fixen este proxecto, escribín un testiño que explica un pouco a filosofía que o sustenta. Decía eu entón: existe unha tendencia
bastante senralizada dun tempo a esta parte, que se empeña en subyugar a liberdade, en asfaltar o humus, en colonizar o imaginario, en dominar a natureza. O dominio exhaustivo desta natureza parece ser a forma máis habitual hoxe en día de relación de home con ela. De aí, o seu usufruto desaforado, a súa instrumentalización absoluta, a súa explotación extrema, a aniquilación da súa condición salvase, a proliferación de espacios sitiados e de comuseos naturistas que todo invade. O home é un animal incompleto, célebre, frágil e temeroso, que no seu deseso de defenderse, construí un hábitat de aparente seguridade que xenera un poderoso proceso destructor do orde natural, máis alá ainda do que pode abarcar e dominar. Esta acción conleva o progresivo empobrecimento dos espacios naturais, a súa homoxenización, a súa destrucción, o que a súa vez acarresa a proliferación de auténticos desertos emocionales, porque a ferida non é só exterior, senón tamén interior, xa que para conxugar ese afora amenazante, extermina todo o seu arredor, pero tamén o que de natureza ten el mismo. O resultado son eses estereotipos degradados que constituen paraísos artificiales para o consumo, que logo se ofrecen con glamour nas asencias de turismo, nos universos instantáneos dos spots publicitarios, nas endémicas selvas domesticadas de Disney, ou que se manifestan no acomodaticio dócil e alienado ben pensar que contempla con indiferencia ou impotencia esta traxedia natural, social e persoal que a todos nos atinse e nos destruye, ao tempo que destruye ese escenario natural que fai posible a libertade e a vida. A ordenación e acondicionamiento da península dos Toruños, no corazón da Baía de Cádiz, ofreceunos unha ocasión especialmente propicia para poñer en marcha un proceso que apuntara a construcción dun lugar público en plena natureza, seguindo ese importante filón da experiencia histórica que enlaza as ágoras da cidade helenística e as prazas abertas á paisaxe da cidade medieval cos bebederes do mundo renacentista e máis recentemente cos parques nacionais americanos. Exemplos, todos seres capaces de construir sin destruir e que nos enseñaron a comprender, a amar, a sublimar a natureza e tamén a arquitectura e nos axudaron a vivir e a soñar. Está feito prácticamente todo estas arquitecturas do parque con travesas recicladas de ferrocarril, de tal xeito que calquera día se poderían levantar todas esas travesas e deixar o parque como estuvo antes. E permiten, elevado sobre o parque, circular a toda esa xente, ese casi medio millón de habitantes que vivimos ao redor, disfrutar do parque, non ollalo e non destruirlo. O cemeterio Fisterra é outra obra que a mí me parece expresiva desa filosofía. Cando fixen o proxecto, tamén para explicar a filosofía que está detrás deste proxecto, decían: cando proxectei construir o cemeterio de Fisterra, quería en primeiro lugar ofrecer aos mortos o descanso que se merece, facendo coa maior dignidade e respecto posible, e a par favorecer o encontro entre eses mortos e os seus vivos e viceversa, nun lugar sublime no que a arquitectura fora quen de fundirse positivamente coa natureza, ao igual que o teñen feito nese mesmo lugar e dende sempre, a terra, o mar e o céu. Tamén quería, con esta obra, a igual que ocurre cunha palmeira solitaria que é capaz de dar resposta á grandiosidade do deserto, ou a vela dun barco, por pequena que sexa, a inmensidade do océano, ou unha rasada de perfume a noite toda e convertila en luxo, dar resposta a moitas cousas. Quería dar resposta a inquedanzas culturais, antropolóxicas, espirituais e tamén a toda a humanidade que de maneira insensata camiña, de motu propio ou a forza, cara a unha sociedade globalizada, de pensamento único, que so pretexto de superar o aislamento, o atraso e a falla de oportunidades, arrasa a diversidade, a complexidade e a identidade que cada grupo ou cada individuo posuímos, convirtiéndonos a todos os humanos non en cidadáns do mundo, senón en aldeanos globais, consumistas desaforados dun único mercado transnacional e con isto súbditos gregarios do capitalismo máis salvaxe, en perxuicio da evolución colectiva
condicionando, destruindo a filosofía, a ciencia e a arte, é dicir, todo aquilo que nos conta o rico, o profundo e o maravilloso que pode chegar a ser home e a vida en ser. Quería, por último, demostrar que cabe a esperanza, que o sistema sempre é posible darlle resposta con calquera obra e en calquer lugar, aínda que se trate, como neste caso, dun lugar tan distante e apartado como Fisterra e dunha obra tan insignificante como é este cementerio. Como remate, quería leervos un texto que escribí nun momento crítico para mí, e pedíos perdón porque todos sabemos que os momentos críticos, as ocasións críticas, non é cando un ten os pensamentos máis brillantes, pero pola cosa